Vídeo 3. Os auriculares. Pola súa construcción e xeito de transmitir o son, podemos diferenciar entre auriculares de botón, os intraaurales, os supraaurales e, por último, os circumaurales ou auriculares IFI ou de estudio. Son estos últimos os máis recomendados para a radio escolar, xa que cubren de xeito completo as orellas, dando unha meirande confortabilidade, tanto ás persoas que usan lentes como as que non, así como unha resposta máis fiel ao son que escoitamos a través da mesa de mesturas e dos micrófonos. Permitirán crear un efecto de aillamento que facilitará que nos centremos na nosa voz ou na que estamos escoitando. Dentro dos auriculares de estudio podemos atopar tres tipos distintos: os abertos, os semiabertos e os pechados, sendo estes últimos os máis recomendados pola súa capacidade de aillamento e a baixa emisión de ruído ao exterior. Teremos en conta tamén que os auriculares non deben ser plegables, como vemos na imaxe, xa que a súa estructura co uso cotiá na aula deteriórase máis rapidamente. Evitaremos, ademais, escoller aqueles que teñen unha construción fráxil, como estes, pois a súa durabilidade na escola é menor. Esta terceira opción que amosamos é a máis recomendable pola súa robustez, que garantiza tamén a lonxevidade dos mesmos. Os auriculares da nosa radio escolar son un elemento fundamental, polo que non deberemos escatimar na inversión que fagamos neles. Hai que protexer os oídos do alumnado por riba de todo.